Aproveitando a presenza do presidente do Consello Regulador da Ribeira Sacra na entrega das distincións Galaecia, falamos sobre o comezo desta vendima que xa está ás portas. Hoxe pola tarde houbo pleno do Consello, e de alí sairá a data oficial que marcará o Consello Regulador para comezar a retirada de uvas dos viñedos, aínda que claro está que cada un pode comenzar cando queira. Pois hoxe ás 7 da tarde hai un pleno do Consello onde se decidirá esa data, pero, bueno, se pode dicir unhas horas antes deso que antes do 20 non vai a ser por os datos que temos, pero, bueno, o Consello decidirá a data que considera axeitada para iniciar a vendima e despois, como se sabe, pois é unha data que non é obligatoria, é unha data informativa, inda que as grandes bodegas e a maioría da denominación a utiliza como norma xeral, pero que, bueno, que xa tarde no pleno se decidirá cal vai ser ese día concreto. Bueno, e como se ve a colleita deste ano? Superará a anterior non a mellor en cantidade, en calidade? En cantidade non, porque a cantidade do ano pasado é unha cantidade atípica que se dá cada 10 ou 15 anos. Agora a calidade está sendo moi boa, está habendo unha acidez fixa alta, as noites frías do mes de agosto fixan acidez, non fixo demasiado calor e iso pois é unha cousa boa para que os viños salgan máis equilibrados. En principio agora que nos deixe facer a vendima en seca o tempo e sin duda disfrutaremos dun gran ano de viño na Ribeira Sacra. Antes de pechar a redacción de hoxe, chamamos ao Consello Regulador que se reuniu hoxe en pleno ás 7 da tarde e podemos dicir que xa hai data oficial recomendada para a vendima deste ano. Será o 26 deste mes. Pero, como dicíamos, se algún quere empezar antes, poderá solicitar un permiso para poder vendimar cando queira.